O IES As Fontiñas é un centro de ensino público ubicado en Santiago de Compostela. Neste centro conviven tanto a FP como as tres modalidades de bacharelato, sendo o bacharelato xeral o único centro de Santiago que ten esta oferta. As tres familias profesionais que ofertamos neste centro son a familia profesional de Administración e Xestión, a familia profesional de Edificación e Obra Civil e a familia profesional de Nova Incorporación de Industrias Extractivas. Na familia profesional de Administración e Xestión temos ofertados todos os grados que oferta a familia, que son dende o grado básico, grado medio e grado superior, tanto en ordinario como en distancia. Na familia profesional de Edificación e Obra Civil temos ofertados os dous ciclos de grado superior, o ciclo de proxectos de edificación e o ciclo de proxecto de obra civil, tanto en modalidade presencial como en modalidade de distancia semipresencial. No IES As Fontiñas contamos con empresas colaboradoras do sector produtivo, como por exemplo empresas no ciclo superior de obra civil que se dedican ao urbanismo, á intervención urbana, a redes urbanísticas, ou por exemplo nos ciclos de excavación e sondaxes, empresas que se dedican ao movimento de terras, á implantación tamén urbanística, ou por exemplo a perforacións e sondaxes, así como cantería. Ademais, o IES As Fontiñas ten tradicionalmente moita relación con empresas no estranxeiro a través do seu Erasmus e todos os anos hai mobilidades de alumnado e de profesorado. O alumnado do IES As Fontiñas é un alumnado moi solicitado, tendo unha inserción laboral nos ciclos de edificación e obra civil do 100%, nos ciclos de excavacións e sondaxes tamén do 100%, e nos ciclos de administración e xestión do 75%. Vos esperamos no IES As Fontiñas, vide a conocernos e tedes máis información na páxina web e nas redes sociais.